Pontevedra pon en marcha unha substituta para a Feira do Libro. Será a Festa dos Libros que animará a Praza da Ferraría os días 23, 24 e 25 de xuño con actividades do máis variado. Ao longo destes 3 días tan intensos, vai haber presentacións de libros, sinaturas de libros, mesas redondas, recitais de poesía, contacontos, concertos, obradoiros para nenos maiores, concertos. Están confirmados que vai haber concerto de Furious Monkey House, Seminario Permanente de Jazz e Primordiais. Marta Robles, Manuel Javois ou Macarena Berlín presentarán os seus libros no marco desta festa. Iria Collazo, Luis Dávila, Gogue, Kiko da Silva ou Francesco Ianelli asinarán exemplares. Unha velada literaria con Ana Cabaleiro e o seu libro Sapos e Sereas ou un vermú poético con María Xesús Nogueira e Antón Lopo son outras das propostas do programa. Eu creo que o evento tal como se concibe vai a ser moi distinto do que ten sido ata agora as feiras do libro, que últimamente pasaban sin pena ni gloria, non? Por Pontevedra. Trátase dun evento completamente novo que organiza o Concello coa participación de 13 librarías da cidade. Elas abrirán os seus postos dende a mañá ata a entrada á noite, ofrecendo un desconto do 10% en todas as compras. Eu creo que é unha cousa a resaltar e é que 13 librerías de Pontevedra vamos a estar xuntas na rúa, que é un momento histórico. Somos, penso que prácticamente a maioría dos libreiros e libreiras de Pontevedra, e aí tamén veremos a diversidade non do produto, porque o produto é o mismo en todas as casas, pero sí a orientación de cada librería, seguramente, non? Outra das actividades que precisa de inscripción é un paseo pola Pontevedra literaria. Será o sábado 24 ás 11:30 da mañá coa poeta Lucía Novas. Hai 50 prazas dispoñibles.